O presidente da Federación Nacional de Confrarías de Pescadores, o patrón maior de Malpica, Xenaro Amigo, trasladoulle á ministra de Agricultura, Isabel García Tejerina, as principais demandas da flota de baixura, que gardan relación fundamentalmente coas imposicións da Unión Europea. Esta era a primeira toma de contacto coa nova responsable de mar, que ven de sustituir no cargo a Miguel Arias Cañete. Durante a reunión, Amigo expuxolle as necesidades de modificar o regulamento de control, sobre todo no relativo á obriga dos barcos de comunicar con 2 horas e media de antelación a chegada a porto e as capturas que leva a bordo. Tamén se analizou a prohibición dos descartes, que entrará en vigor para algunhas especies no ano 2015, ou a orde de ter que incluir na etiquetaxe de forma obrigatoria a arte de pesca coa que a especie foi capturada, e non o día no que foi extraída, como sería, segundo el, o máis normal. Na xuntanza, que se prolongou por máis de 2 horas, o presidente da Federación de Confrarías tamén lle amosou á ministra a súa decepción pola reforma da política pesqueira común, que pretende poñer en marcha a Unión Europea, da man da comisaria María Damanaki, ou a eliminación das paradas biolóxicas tal e como se viñan realizando ata de agora. A portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, Olaia Fernández Davila, presentou unha iniciativa parlamentaria na Cámara a través da cal lle demanda á ministra de Agricultura, Isabel García Tejerina, a utilización dos novos informes científicos sobre o stock da xarda para que a flota galega teña maior cupo de pesca desta especie. Segundo Olaia Fernández, o Goberno coñece ben o malestar xerado no sector pesqueiro do cerco galego pola distribución das cotas de pesca da xarda no litoral do Estado, en concreto no Cantábrico Noroeste, que mesmo desembocou en numerosas manifestacións e actos de protesta, o supoñer un duro revés para eles, xa que se trata dunha das pesquerías máis importantes. Por esta razón, a deputada nacionalista en Madrid pon de manifesto que o sector pesqueiro galego agarda agora que os malos augurios para a pesca desta especie, que a Unión Europea estaba a barallar a finais do pasado ano, se enmenden, dadas as novidades que se recollen nos novos informes dos científicos que asesoran a este organismo. Olaia Fernández considera ademais que o tempo corre e que aínda que ata o de agora non se decidiron en Bruselas os tax para a xarda, non hai boas previsións sobre a mesa. Aínda así, segundo ela, esta perspectiva pódese cambiar a raíz do dito informe, polo que insta o Goberno Central a traballar na Unión Europea para aumentar as cotas de xarda, facendo así valer os últimos informes científicos. A Feira Internacional de Industria Naval Navalia abriu hoxe as súas portas colocando Vigo como capital mundial deste sector durante os próximos días. Máis de 500 empresas punteiras de 75 países estarán presentes neste evento no que os estaleiros galegos esperan pechar importantes contratos e colaboracións con armadores internacionais. Na inauguración estivo presente a ministra de Fomento, Ana Pastor, acompañada en todo momento polo conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde. Ambos fixeron un percorrido polas instalacións xunto co alcalde de Vigo, Abel Caballero, e o presidente do Comité Executivo de Navalia, entre outros persoeiros. O conselleiro destacou na súa intervención a importancia de cooperación entre empresas para acadar a total recuperación económica do sector naval galego. Tengo el convencimiento de que con el esfuerzo y el trabajo de todos asistiremos a anuncios de buenas noticias que confirmarán que la marea económica de Galicia está cambiando para mejor. Y no es un cambio casual. Si hoxe estamos aquí é porque somos a Galicia que puxo sobre a mesa novos instrumentos que permitiron oxigenar os libros contables do naval, como foi o Fondo de Garantías de Pimar. Somos a Galicia que marchou unida a Bruselas e acadou un novo tax list. Tamén somos a Galicia na que confiou a cuarta petroleira do mundo, Pemex, coa súa entrada no accionariado de Barreras e coa contratación de 2 dos flotéis, e somos a Galicia que loitou sin descanso por Navantia, acadando tras un lustro sen contratos non só o flotel de Pemex, senón o BAM da Armada Española, o deseño dun buque para Turquía que permitirá a ocupación do 100% do Departamento de Enxeñería de Navantia e tamén a rehabilitación do Monforte de Lemos. Esa é a nosa forza. É a forza do sector naval galego
é a forza dos seus estaleiros e é a forza tamén da súa industria auxiliar. Francisco Conde abogou por aproveitar as oportunidades de Navalia, xa que é o maior encontro de estaleiros de todo o mundo celebrado en España. Considera a feira unha inmellorable ocasión para amosar o potencial do naval galego e para tecer novas alianzas co obxectivo de mellorar a calidade dos nosos produtos e ofrecelos aos prezos máis competitivos. Tras 3 anos de investigacións desde a posta en marcha do proxecto Cefaparques, o Consello Superior de Investigacións localizou zonas de posta de polvo e sepia no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Durante este período de tempo, o CSIC sondou preto de 120 hectáreas de fondos mariños mediante mergullo autónomo e sen utilizar técnicas agresivas co entorno. Por primeira vez na historia conseguiuse gravar o comportamento caníbal do polvo e foi preto das Illas Cíes. Determinouse que o canibalismo dase entre polvos de diferentes idades e independentemente do seu sexo. Todos os atacantes realizaron o mesmo patrón de comportamento unha vez feita a súa captura. Tamén se identificou e se caracterizou unha área de eliminaxe desta especie. A través dos censos rexistrados en vídeo comprobouse que as zonas de Punta Cabalo e as inmediacións da Illa do Faro reúnen as condicións idóneas para o desenvolvemento da última fase de reproducción do polvo, tendo en conta o substrato do fondo e a temperatura da auga. A sepia, pola súa parte, prefire situarse na cara interna das cíes e no illote de viños. Os datos recollidos seránlle transmitidos ás autoridades competentes para que se traballe na protección destas áreas, segundo afirmou o Consello Superior de Investigacións Científicas. Os importantes logros acadados por este proxecto xa foron plasmados en prestixiosas revistas internacionais. Durante a visita realizada ao Real Club Náutico de Portosín, o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, destacou o outorgamento de 17 distintivos de bandeira azul para as instalacións náutico-recreativas de titularidade autonómica, as que hai que sumarlles outras 2 a portos estatais galegos. Unha cifra total que, segundo el, sitúan a Galicia como terceira comunidade autónoma de España con máis distintivos, tras Cataluña e Baleares, ambas con 24. As 14 bandeiras azuis outorgadas pola ADEAC o pasado ano a peiraos deportivos xestionados pola Xunta de Galicia, entre os que se atopaban Cabo de Cruz, Vilanova de Arousa, Pedras Negras, Portonovo, Sanxenxo, Combarro e o propio Portosín. Hai que sumarlle este ano 3 novos distintivos, nos que se inclúe o de Ribeira. Na visita a Portosín, o titular do ente autonómico destacou que o náutico sonense é o decano dos portos deportivos galegos en obter este galardón, que veo ostentando en todas as edicións dende que comezaron a entregarse hai 25 anos. Segundo el, a obtención de selos de calidade para as instalacións náutico-recreativas é unha liña de traballo estratéxica para Portos de Galicia, que ano tras ano pon a disposición das entidades náuticas o seu total apoio técnico para a obtención destes galardóns. Neste sentido, Portos de Galicia dará próximamente continuidade ao programa europeo NEA 2, con NEA 3, dirixido a dar cumprimento aos obxectivos recollidos no Plan Estratéxico da Náutica Recreativa 2012-2020, moitos deles orientados á sostibilidade ambiental e de xestión, que supón un dos piares fundamentais de cara á obtención da bandeira azul. Ademais, José Juan Durán sinalou tamén que a colaboración do ente público abarca aspectos como os da prestación de servizos de calidade aos usuarios, a mellora da ordenación e limpeza das instalacións portuarias, a elaboración de programas de sensibilización ambiental e tamén a implantación dun sistema de xestión ambiental global para o ente público. O río Ulla funciona como nexo desta iniciativa turístico-cultural levada a cabo entre 19 concellos. Durante as fins de semana realizarán diversos percorridos polos roteiros de cada unha das vilas co obxectivo de dar a coñecer os recunchos máis interesantes, a fauna e a botánica de cada punto. A realización desta actividade requeriu un importante traballo conxunto dos municipios participantes.
É difícil encontrar a tantos alcaldes neste momento unidos para cousas que non sexa reivindicar, pedir ou loitar ou queixarse. E, sin embargo, nós estamos todos aquí unidos por unha causa ben boa, como é a de ofrecer un percorrido conxunto en cada un dos concellos para todos os veciños dos nosos concellos, para que poidan ter prácticamente desde agora hasta boa parte do ano unha serie de camiños para percorrer, donde poderán convivir veciños e veciñas dos diferentes concellos, donde se coñecerán, donde camiñarán xuntos e donde participarán, de alguma maneira, dunha actividade física, recreativa e cultural ao longo deste territorio. Se está conseguindo ese objetivo de que a xente, si este programa non quede nos papéis, senón que vaya a facer as rutas, disfrute destes 19 concellos, conozca estes 19 concellos, tanto a súa gastronomía, os seus recursos turísticos, os seus recursos etnográficos. O alcalde de Rianxo resaltou a implicación de concelleiros e técnicos para facer realidade Goza do Ulla 2014. Un traballo, desde logo, imenso que os técnicos, concelleiros de turismo e alcaldes realizan para poder coordinar esta actividade. A actividade comezará o próximo 1 de xullo en Antas do Ulla e concluirá o 26 de outubro en Vila de Cruces. Os percorridos irán dos 9 aos 15 kilómetros e será unha oportunidade magnífica para que veciños e veciñas de todos os concellos practiquen exercicio, se relacionen entre eles e coñezan máis dos territorios veciños cos que comparten augas. O alcalde de Silleda defendeu o papel que realizan os municipios pequenos para desenvolver iniciativas que agraden á cidadanía. Decir que aquí este grupo de concellos somos casi todos un grupo dos concellos, polo que se ve casi a extinguir, pequenos que non merecemos seguir vivindo como vivíamos hasta ahora, e esta que é unha actividade que se pode decir que non son de primeira necesidade, que casi non deberíamos facer, me pregunto eu, se os concellos nos quitan as competencias ou desaparecemos, que na faría? Se as diputacións ou se outras administracións estarían ao pé dos ciudadanos e ao pé destas actividades que son tan importantes para todo o noso territorio. As rutas serán guiadas por guías especializados. Vamos a levar un experto con nós por a zona que vai. Hai plantas incluso que din maiores e tal, con certo valor medicinal e tal. Vamos a levar un experto con nós que nos vai explicando un pouco. A ruta arqueolóxica do Concello de Rianxo será o sábado 23 de agosto. A saída será do lugar do Rianxiño. Visitaránse os gravados da Foxa da Vella e a necrópole de Os Campiños e terá punto final no gravado dos Mouchos de Brión. Os participantes gozarán de fantásticas vistas á Ría da Arousa, a Anseada de Rianxo e, como non, a desembocadura do río Ulla. O mar dará os ingredientes principais para este novo obradoiro de cociña que se impartirá no Concello de Porto do Son. Da man de Diego Vinagre, todos os participantes aprenderán a elaborar pratos onde o peixe, as algas e os moluscos serán os protagonistas. Os máis característicos do noso lugar, e feitos desde a maneira máis tradicional hasta un pouco máis moderniños. Neste taller traballarase na elaboración de pratos tradicionais, pero tamén se ensinarán novas técnicas, novos tipos de cocción e novos acompañamentos para sacarlle partido a unha cociña moito máis sofisticada e elaborada. Para probar un pouco algo que non sea o típico de sempre. O Concello de Porto do Son xa celebrou hai uns meses un taller de cociña centrado nas setas e nas castañas. O bo sabor de boca fai prever que este novo terá moi boa aceptación. Sempre casa un mínimo de 10 personas apuntadas e o horario sería de 7 a 9. O curso, que inaugurará o Viveiro de Empresas de Porto do Son, levarase a cabo o 3 e 4 de xuño e terá un custe de 20 euros. Aqueles interesados en anotarse poderán facelo a través da Oficina de Servizos Sociais do Concello. Aproveitaremos para inaugurar o Viveiro de Empresas, a sección de cociña que o Concello fixo aí unha forte inversión e queremos empezar a rentabilizala xa. As xornadas acercando continúan coa promoción da pesca do cerco. O luns fixerono cunha das súas propostas máis arriscadas. Algúnha vez pensaron en combinar café con peixe? O barista Óscar de Toro sí, e demostrou que maridan á perfección. A xente, cando falas de cociña café, pensa que o que vai a tomar sabe a café. E o que estou buscando é chegar a ese quinto sabor, o sabor umami que lle chaman, que cando decimos que un alimento está máis que bo, non? Para esta ocasión, o peixe do cerco foi o protagonista do menú. Piruleta de xurelo marinado
pescado con crema de patacá fumada e tempura de sardiña con café foron os dous pratos que se serviron o luns en Pazo Baión. Desta xente que di que nunca me gusta o café, non? Entonces diste, caramba, teño que facer algo para que a todo o mundo lle guste o café. Eu tiña, claro, en 12 é máis fácil, non? A hora de cociñar. Entonces, ensalados era un reto. Eu sou unha persona de retos, que me gusta asumilos, e dixen, bueno, pues tú eres mi reto, entonces vamos a cociñar con café. Este obradoiro estivo incluído nas xornadas Acercando, dirixido a profesionais do sector, que non perderon detalle da demostración. A xente queda contenta, non? Entonces eu penso que tamén hai que chegar a xente, saber como chegar, non? Eu penso que a mellor forma, sobre todo en Galicia, é chegar polo estómago, non? Se aparte faz algo que está rico e novedoso, pois está claro que ten moito máis que decir, non? O do luns foi un novo éxito no programa das xornadas organizadas pola Mancomunidade, moi satisfeita coa acollida da súa proposta. Está demostrando que tiña que demostrar que calquer tipo de peixe da nosa ría é un valor activo dunha calidade extraordinaria. Como valoramos? Pois cos cheos que hai en cada un dos actos que se crean moi favorablemente. A xente está entrando, xa non hai peixe barato, peixe de segunda, peixe de fariña de pescado que era antes, senón que todo é aproveitable, todo ten un sabor estupendo. A seguinte cita para a reivindicación do peixe do cerco será mañá. Os chefs Xavier Olleros, Antonio Botana e Yayo da Porta serán os protagonistas do Chef Estudio, xarda, sardiña, xurel e descarte entre os fogóns, que se celebrará na Praza do Corgo, no Grove.